Saímos da Comisión Informativa do Borde Litoral sen avances, porque o Goberno de Inés Rei nos nega a información que lle trasladou a Xunta de Galicia sobre mercar os peiraos de Calvo Soltelo e Batería. Lembrades iso? Pois nós non a temos. E é que en realidade o futuro dos peiraos interiores se está decidindo a porta pechada entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Ou mellor dito, entre o ministro Ábalos e o presidente da Xunta, Núñez Feijóo, mentres o Concello acata que se perpetre un novo pelotazo urbanístico nos peiraos de San Diego. Ese idilio entre o ministro de Transportes e o presidente da Xunta pouco ten que ver coas necesidades da cidade ou incluso de Galicia. Ten moitísimo máis que ver con desgastar outros liderados dentro do Partido Popular. Mentres tanto, a Coruña se arrisca a ter que vender e privatizar parte da súa fachada marítima e estamos en contra. Por eso nos vemos o 30 de maio na rúa na manifestación para gañar o porto.